Moi boas, estamos de novo no segundo programa grabado hoxe a Moci Radio. Estamos encantados porque quedou a maioría da xente de público, o sea que o primeiro debeu de gustar bastante para que quedaran para o segundo. Se non marchaban igual. Se non xa marcharían, marchan por patas, Bueno, pois imos con este segundo programa no que imos ter dúas seccións moi interesantes. Por unha banda imos ter algo sobre a evolución das palabras que nos la vai levar a cabo Pablo Grela. Como estás? Todo ben, un poquinho nervioso, pero bueno. A túa primeira sección, normal, sí. Así que a ver que tal te sae, Vamos ali a tope, estou seguro que é genial. Temos tamén ao 4+1, xa o concurso por excelencia da Moci Radio, que é un concurso sobre oleiros. En principio iba a ser como de todo, pero sí, va a ser foise centrando en oleiros porque conseguiches moitísimo material, moitísima documentación, sí, de momento e aí a vai ben. traballar. Sí, vai ben. De feito, no primeiro, as preguntas eran moi fáciles, e aí dixo, vámoslo poñer difícil, porque Abel acertou moitas. Claro, entonces, viene sempre a por mí. Se acerta Abel todas, algo está pasando. E hoxe, ademais, temos a suerte de que non só vamos ter participantes en mesa, senón que participará o público tamén un pouco para saber. Coas Igual, cartulinas. Non puntuamos ao público, pero sí que imos ver aí un pouquiño canto saben sobre oleiros. E tamén damos a benvida a Rocío López Campos, que hoxe vai a ser participante no concurso. Quere probar a radio e o millor na seguinte igual temos incluso algunha sección de Rocío, sabe Dios. Seguro que sí. Que tal, como estás? Moi ben. Pois imos dar xa comezo e voulle dar paso a sección de Pablo Grela, Etimoloxía Noticias. Moi boas, Pablo, Etimoloxía Noticias, xa o título da sección xa dice moito, non? Pero ou pouco, porque tamén xenera así como un pouco de controversia. Que imos facer nesta sección? Pois nesta sección o que vamos facer é vou vos traer unha noticia e desa noticia do titular vamos a sacar unha palabra que abades a elixir entre o público e os que estamos na mesa que a tedes que adiviñar. E despois, pois, vos explicarei un poquinho de onde ven esa palabra, as controversias que ten. Vale, é dicir, vas nos dar un titular, ti, previamente, elixiches unha palabra que vas facer a evolución e nós vamos ter que adivinar dese titular cal creemos que é a que vas dicir ti, non? E despois xa nos contas a evolución desa palabra. Correcto. Perfecto, pois, a ver, as noticias espero que non sexan aburridas. Non, as noticias son moi entretidas, son noticias bastante random, que é unha palabriña así que suena un poquinho... Xa empezamos con palabras, a ver. Sí. Vendo inglés, bueno, unha palabriña que significa aleatorio ou, bueno, extraño, que ninguén se vai esperar. Aí está, o sea, que noticias random, desas típicas noticias como a do tipo este que caeu nun lavadoiro despois de vir dun local de lucecitas. Efectivamente. Vale, correcto, o sea, desas noticias que nos fan gracia cando as vemos nos periódicos. Pois, bueno, damos paso e contanos esa noticia que vamos traballar. Vale, pois primeiramente vos vou ler o titular a todos. Bueno, supoño que vos fará gracia. O titular é: se casa e se divorcia 4 veces en 37 días para obter unhas ferias remuneradas. Unhas vacacións remuneradas. Cásase e divórciase 4 veces en 37 días. É ca mesma persona? Sí, bueno. Coa mesma muller. Pues tamén se ten que encontrar unha de cada vez en 37 días, cuidadito, a igual cosa... se tiña máis problemas. Aí está, é solo para conseguir unhas vacacións. Bueno, entonces é español. Unhas vacacións remuneradas. Claro, porque os convenios, efectivamente. ¿no? Claro, nos convenios aparece aí os días libres, Cuidado, os concelleiros, concelleiras e os funcionarios do concello, que como empezan a casarse así a lo loco e coller días, quedamos co concello vacío, entonces conseguiu moitas vacacións, supoño entón que é español. Pois non. De onde credes que é? Portugués. Tampouco. Portugués. Se non español ten que ser do lado, polo menos. Non é de Europa. Non é de Europa? Hostia, non é de Europa. O sea, que toda esta triquiñuela... Nin andaluz, nada. Fora de Europa. Non é de Europa, nin andaluz. Nin andaluz. Hai que ser. Que quede claro, por si acaso. Vale. Perdón, Andalucía. Nada. Un biquiño para os andaluces que escoitan radioleiros tamén. Veña, de onde é entón? Pois este home é taiwanés. De Taiwán. Pois se me dices asiático, non, traballadoriños que son. Tampouco pensaba. Se me dices eso, non caía, E como fixo, entonces? Contanos pues un pouco. Este home que fixo foi casarse, pedir as vacacións
colleu 7 días que por convenio o traballo se ten que dar os 7 días pagados, e o que fixo foi divorciarse e casarse 4 veces para obter o total de 37 días. Non era tonto, tampouco. Tampouco era tonto, non, era ben espabilado. En que traballaba? O home traballaba nun Nunha banco. casa da xuventude, no, que No, eso non me permiten no, a min facer claro. eso dixo. Traballaba nun banco, era banqueiro. Mijo, claro. No, la saben todas, O que pasou é que o seu xefe deuse conta, obviamente, de que era un pícaro e lle dixo que non lle iba a pagar nada. Que era unha estrategia que para gañar cartos tal, e non lle pagou nada. E o home o denunciou e ainda por riba o xefe tivo que acatar a denuncia, perdeu polos convenios de traballo que hai en Taiwán e tivo que pagar eso máis unha indemnización. Ademais a xogada de ser redonda. Dixo, vouche pagar ademais o viaje, xa verás, tía. Mi madriña. Las lunas de miel, todas. Tremendo. Está ben a cousa. Ide apuntando por aí, non sei se hai xefes de personal por aí de algo, e os que traballades tamén noutra cousiña que non sexa no concello ou tal, ide apuntando se queredes coller días de vacacións. Vale, Pois ben. agora entonces repítenos o titular, porque no titular salen como diferentes palabras e teremos que decidir unha que creemos que é a que lexiches. Pois sí. Vou vos dar as 3 opcións que vedes na mesa, están indicadas nun cartel, e o titular, repito, se casa e se divorcia 4 veces en 37 días para obter unhas vacacións remuneradas. Yeah. As palabras que tedes para escoller é vacacións, remunerado e divorcio. Por que apostades? Ti que pensas, Adrián? Eu escollo vacacións. Vai co titular. Vacacións. Eu tamén, vacacións. Vacacións. É que eu sei no, porque preparei contigo a sección, entonces, sabes, non vou dicir nada. Abstente. Abstéñome. Pero vou preguntar, por exemplo, por aí o público, eu que sei, a alguén que me sei o nome. María José, ti quen pensas que vacacións, remunerado ou divorcio? De que vamos falar? De divorcio. Ui, a ver, quen acertou? Pois a única que acertou foi a concelleira María José. ¡Ay, Dios mío, un fuerte aplauso! Pero bueno. ¿Cómo sabe, ¿Cómo se nota que a concelleira de xuventude, Está atentísima a todo. Vale, Ben, pues, a ver, contanos entonces de onde ven a palabra divorcio. A palabra divorcio ven do latín. Divortium, pouco cambio sofreu do latín ao español, galego. A palabra divortium é composta de dúas cousas. De di ou dis, que significa separación, e de o verbo verto. Non Berto Romero con B, senón con V. Verto, Ajá. que significa volver ou dar a volta. Ben, pois o divorcio é xirar un para cada lado e non volver a verse na vida, como dixo a presidenta de Madrid. Como, Que non ten que- como dixo Pimpinela. Vete, Tamén. vete, olvida mis ojos, mi cara. Y pega la vuelta e ala, tomar por saco. Venga. Canta solo sempre. Eu son malísimo. Bueno, veña, Ben, perdón. pois, nada. Me vengo arriba. O divorcio é unha institución xurídica que surdiu en Roma, pola cal tanto o home como a muller podían pedir a separación da parella por diversas causas. Unha delas era a falta da affectio conjugalis, que se llamaba. Que non había folloneo. Efectivamente, Vale, falta vale. de amor, falta de Vale. afecto, falta de cariño. Vale. E o gracioso é que tamén o podía solicitar as mulleres, cousa impensable ou prácticamente non posible fai apenas poucos anos en España ou en outros sitios. Pois isto xa o habían pensado en Roma. Carai, como evolucionamos entonces? Quero Sí. dicir, vamos, en vez de evolucionar, non, desde a época romana, Dominic ten que estar, Dominic é noso profesor de latín en bachiller, ten que estar agora mesmo contentísimo. Contentísimo, tirándose dos pelos. Tamén, ou pensando se digo en alguna tontería. divorciarse, coller, sabes, por si acaso, está jubilado xa? No. No, no. No, pero estará pensando Delicada. en divorciarse, casarse 3 ou 4 veces. Non sei, así Non sei coller como os van días. os convenios en España, pero bueno. Bueno, é increíble, ou unha das cousas que non sei que poñades vos por aquí, pero iso, que xa na antigua Roma as mulleres tiñan esa potestade e despois, co paso do tempo, foiselles quitando. E canto costou a sociedade volver a coller esos dereitos, non? Sí, a verdade é que parece increíble, non? Que hai cantos anos, Pablo, de iso? De Roma, pois, máis de 2000 anos. Hai 2000 anos podían facer iso as mulleres e aquí hai non sei canto exactamente, pero botalle 50 non podían, non? É tremendo. A volta atrás que houve é tremendo. E o que non sei é como se levaban as probas ao xuizo. Como as probas. Anda, Non, ti alegabas a falta de amor, de cariño e tal, e dabanche o divorcio. Bueno, depende do tipo de matrimonio que se houvese levado a cabo. Porque había na parella. tipos de matrimonio. Había tipos de matrimonio. Había un que se chamaba, que era o relixioso,
que ese era así moi difícil de disolver, xa que facía falta un largo ritual de consecuencias, de que o xuiz te dera razón, era moi difícil, o xuiz, a iglesia, se dera razón, era moi difícil de disolver. Pero despois había cantidade de tipos de matrimonio que se chamaban unións civís, que estas sí eran as que eran moi facilmente disolubles. Como unha parella de feito, ou así, Sí. máis ou menos. Anda, fíjate. Tremendo. Cosas aprendemos, O que se aprende con Pablo. Increíble, que o público sabía estas cousas. Ni siquiera os que se divorciaron algunha vez, seguro que tampouco sabían. Non sei se hai moitos ou poucos, da igual, E ti, Rocío, que opinas? Sabías todo isto? Pois a verdade é que me parece moi curioso porque se semella moitísimo á actualidade, non? Moita xente que se casa polo civil, despois quere separarse, divorciarse, relativamente... Hai os divorcios express agora, que hai? Un trámite accesible. Sin embargo, a xente que se decide casar pola iglesia, pois é por todos coñecido, non? Que existe o Tribunal da Rota, que ten fama de que só se anula ese matrimonio eclesiástico se apoquinas, o sea, se a xente, como que hai xente como Rocío Jurado ou a filla Rocito, ahora tan que está de actualidade. Xa sei que vai a túa sección, Cando fagas unha sección. No, pero me refiro que hai xente con un alto poder adquisitivo que, alegando 2 ou 3 motivos que recolle o Tribunal da Rota e pagando cantidades grandes de diñeiro, sí que consiguen que ese matrimonio eclesiástico non figure, non exista. Claro, porque a persoas que se casan polo ritual religioso, pola igrexa, digamos, se casan pola igrexa e, ademais, se casan polo civil, quero dicir, son as dúas cousas. E o que se pode divorciar facilmente, non? É a parte civil, non a parte religiosa, queres dicir? Eu non teño nin idea, non me casei nunca, estou solteiro, entón non teño nin idea. Tampouco. De nada. Moi bien, aí está, perfecto. Hai que dejarlo claro, que igual non salen moita xente despois da Mocirradio. Bueno, pois a verdade que é un placer escoitarte, Pablo, para ser a túa primeira vez, a min gustoume moitísimo, ademais. Pois moitísimas gracias. A semana que ven virei con máis. A semana que ven, dame un pouquinho máis de tempo. No programa seguinte. No programa seguinte, dame un pouco máis de tempo para preparalo, que se non te desmeloco, Xa podía haber a semana que ven mocio. Sí, todos os días non hai nada que facer, claro. Bueno, pois imos entón a darlle xa paso á seguinte parte, a seguinte sección, a que vai da man de Adrián Baliño. Adrián Baliño, fixadevos, esta parte que tedes de aquí, porque é o que vedes del, máis ou menos, pero desta parte vais a ver moitísimo na televisión de Galicia, na Radio Galega, vai a ser unha das caras máis importantes do territorio galego, case seguro, e parte del extranjero, Sí, vamos, internacional. Hai estudiante de periodismo e vai nos levar hoxe a cabo ese 4+1, ese concurso de oleiros. Así que damos paso ao 4+1 de Adrián Baliño. Bueno, Adrián, hoxe ademais temos aquí unha concursante, vai concursar tamén Pablo Grela, e vou concursar eu tamén, e vai concursar todo o público. Sí, non sei se está preparado. Estás preparadas? Mira, máis atrás de todo, máis atrás está... Sí, atrás sempre se colocan os liantes. Eso como no buzo colexo. Non vos preocupedes que daqui para lá non se vos está grabando, así que podes facer o que queirades, vale? Non hai nada, perfecto. Moi ben, pois Adrián, dalle aí a ver que nos explicamos, sí, 4+1, 4 preguntas que fago as da mesa, e hoxe que hai público tamén as cartulinas son porque cada pregunta ten 3 opcións. Cando eu diga, damos a resposta, sacades a opción que credes. E o +1 é porque logo tamén, ao finalizar, mando unha pregunta á xente que nos escoita na radio, nas redes, onde nos escoiten. E se acertan... Claro, hai un sorteo entre os que acerten na resposta, os deixan nos comentarios e o gañador ten unha destas camisetiñas preciosas. Preciosas de Xuventude Oleiros. Que xa estamos argallando cousiñas para novos regalos, seguramente. Claro, novos argallar, premios. Sí. Hai que estar aí argallando, porque xa repetimos as camisetas. Sí, hai que innovar un pouco. Como sabemos que non todo Oleiros ten camisetas de Xuventude, pois tampouco pasa nada. É para que vayan ben vestidos ben o verán. Mentres que non gane a mesma da outra vez, quen ganara? Xa non me acordo. Ganou un chico. Alex Ferreira. Alex Ferreira, aí está. Vale, correcto. Pois nada, todo teu e comezamos con esas preguntiñas que creo que son complicadas. Bueno, tampouco complicadas. Primeira pregunta. Primeira pregunta. Estades listos todos, Rocíos da mesa, todos listos, non?
En que ano se transmitiu... Bueno, por certo, antes de empezar, vamos a ser humildes. Se hai algún erro ou algo, levantad a man e decido, que é un estigo e tal, pero pode haber erros, por suposto. Primeira pregunta. En que ano se transmitiu por primeira vez unha emisión radiofónica no Concello de Oleiros? É dicir, de Radio Oleiros? Ou... Ai, No, radio no Concello de Oleiros. Radio no... que difícil. Madre mía, ¿cómo empeza o nivel? Opción A. 1978. Coa chegada democrática, quen pode ser aí, non se sabe. B. No 1995. E C. No 1980. Pensad aí uns segundiños. Está interesante. Emisión de radio en Oleiros, que non ten por que ser Radio Oleiros. O que non que chegara a Radio Oleiros. No, que xa chegara. Radio, que xuntouse xente nunha... Unha pregunta, unha radio dende Oleiros ou unha radio foránea a Oleiros? Xente que se xuntou e tiña na FM... Que emite dende Oleiros? O sea, emite dende Oleiros. A primeira emisión dende Oleiros. Sí, é que escribí nomás sabía que iba a iguarte confusión. Vale. Repito opcións: A 1978, B 1995 e C 1980. Levantamos cartulinas. Eu miro para o alcalde que seguro que o sabe. Este C perdín. Vexo moita A, vexo moita C. Ti dixeches a B. A C. E a C. E a C, 1980. Xa perdín, ai me cago. Eu estaba dubidando, dixen, ainda vou dicir mal, pero bueno, vino o alcalde que puso a C, tranquilizoume. Claro. Radio As Mariñas. Foi Radio As Mariñas, por eso non foi Radio Oleiros, foi Radio As Mariñas. Das primeiros programas de radio que hubo na zona, creo, dirixiuno Manuel Rivas, o pai do actor tan famoso Martiño Rivas. O escritor. Sí, o escritor. Que está na radio. É casi máis importante que sexa escritor que sea pai do actor, Tamén lo dijo. E conta a lenda que foi a Garda Civil en medio do programa, a xente estaba fora tamén nos coches escoitando o programa tal. En medio do programa pareceu a Garda Civil, teñen que parar, non sei que. ¡Quieto todo el mundo! Les dijo. Parecido. Era Radio As Mariñas e foi, digamos, a iniciadora do movimento radiofónico na comarca. Logo chegou Radio Fene, máis tarde Radio Oleiros xa como tal. Sí, moi interesante. Carai, pois non tiña nin idea, non sei os demais que sabíades algunha cousiña destas, sabes? Esta gustábame. Pregunta 2. Seguimos. Por certo, acertou toda a mesa menos ti. Ya, no, vale. Gracias. Xa me dera conta. Que longitude ten o paseo costeiro de Mera, que especificamente vai dende Canide a Espiñeiro? Opcións: A. Menos de quilómetro e medio. B. Entre quilómetro e medio e 2 kilómetros. E C. Entre 2 kilómetros e 2 kilómetros e medio. Ide pensando, esta está axustada as respostas. Bueno. Tédela por aí. Sí. Non o sei, xusto, non teño nin idea. A verdade é que... Pablo, díxame o boli, porfa. Sí. Sí, pero vas apuntando os acertantes, non? Sí. Aí está. 2. Correcto. Non sei, ademais, como son moi pertiño un de outros, é como un... Ainda boa que puxo intervalos. Claro que se poño a distancia pero justa. Bueno, están moi axustados os intervalos, non é... Tédela, pensade, sí. Sí. Ensinamos. Eu o C. Cajona, man. Ai, me cago na leche. Todos te? Sí. Ve por aí, ve, pois a xente da B acertou, sí señor. Sí señor. Un forte aplauso para Dios mío. Bueno, eu quero deixar claro que eu son dinamizador das casas, que os puntos de información xuvenil son outros, vale? Que sabedes que non teño tanta información, vale? Que quede claro. O paseo ten sobre 1,8 kilómetros e fíxose en varios anos, obviamente, dende 1996 ata 2017 que se rematou. Eu miro para o alcalde por si digo algo mal que... Por se acaso. Ou algún outro concelleiro que tamén saiba, tamén pode comentar calquera cousa. Non acertaches ningún. De nós? Non acertou ningún. Bueno, eu xa sabía, pero os demais tampouco. Eu pensaba que tiña sobre 2, un poquinho máis, e como a C era de 2 a 2,5, pois... A mí non me coincidiu todavía recorrelo,
Podemos sacar unha actividade de recorrer A verdade que de recorrer a costa de Oleiros A verdade- a través das casas, podría ser interesante. Estaría moi ben, de feito, que preciosa. A min encanta. Pois aí queda a recomendación. Pregunta 3. 3. Pregunta 3. Olla esta, Estás me poñendo moi nervioso, Cantas pistas polideportivas, pistas onde xogan ao fútbol, baloncesto e tal, hai cubertas, e repito porque é importante, cubertas no concello? A, 9, B, 15 e C, 10. Pensade porque esta se cadra é a máis complicada. Esta se cadra máis complicada. Vexo xente facendo contas, Rialta, a Casa do Pobo de Orneda, Santa Cruz. Ou están facendo que están contando. Cuidado, que Tamén igual, pode tamén. Vamos dar un pouquiño para que a xente conte que... Tedera, os da mesa non? Ainda ben. Sí, eu sí. Cales eran as respostas? As opcións eran A9, B15 e C10. Está aquí o concelleiro ou concelleira de deportes, está? Está. Ui! Que malo está pasando ahora, A ver que levantas, Bueno, vamos allá. Por certo, hai que dicilo, eu saquei a resposta de onde do libreto este de deporte no municipio. Que igual ahora hai máis. Claro. Que igual ahora hai máis. Eu me din conta dunha, pero igual hai máis. Eso, Claro. que me corrixen se logo non é. Claro. Venga, opcións, va. Veña, eu puxo unha B. B, Eu puse unha B tamén. C, B. B. Acertou Rocío. Pero a concelleira Es verdad, puxo A. xente. A concelleira puxo A. Ah. Ollo, que igual, que claro, igual non está actualizado. Eu contei. A ver. No libreto veñen Dorregos, de Mixonfrío, Nós, Iñás, Lorbé, Perillo, Deixo, Adomira Flores, Rialta. Eu contei a obra que houbo da Casa do Pobo de Dornada. 10. Pois estaba ben. Aí está. Ben Rocío, Tremendo Rocío, Eu non levo ningunha, Pois non vai haber máis este programa. Ai, Dios mío, que difícil. Esta. Sí. Preguntan sí, por aí. Cuberta. Pista polideportiva cuberta. Que falta algunha? Ah, vale. Se vedes que falta algunha ou algo, Claro, tamén dicilo, sacámolo porque, hombre, da a ver. documentación que o mellor pois eso se actualizou ou que se Claro. ou caeu unha, sabe Dios, ca pandemia caeu todo, eu que sei. Vamos allá. Cuarta é a miña favorita. Ollo, Primeira publicación de, conteste aquí, Vivir en Oleiros, do xornal que ven temporalmente á casa dos veciños. Opcións: A, 2002, B, 1997 e C, 1992. Ar Dios. Hai que pensalo. Este igual a xente sabe, a xente do público, a xente da mesa, como vai? Ollo, Abel. A ver, cala a boca, cala a boca. Ai, Dios mío, que malo estou pasando. Levantamos. Repito, perdón. Repetimos. Que non. A, 2002. B, 1997 e C, 1992. Mira, eu estou pasando mal, pero eles Non, eu vin acertar están moito. sufrindo, Aos do fondo non os vexo, que está oscuro, está aí chungo. Vale, pero- levantamos. Levantamos. Uy, hai debate, hai debate. Aí 3, están 2, 1. debatindo, Ala. B. C, B. Acertachedes todos menos o que puxo a C. No, sí. E o peor Pero- é que rin, O peor é que rin todos, fíjate, que graciosos. Sí, o que te comentaba onte, leche. non? Dentro do xornal que o vi na páxina do Concello, había a alcaldesa de por aquel entón, Esther Pita, tiña como un pequeno discursiño, non? Esther Pita, polo que vi nas redes, presentou o Concello unha candidatura para a E medalla as entidades sociais. Emilia Pardo. de Emilia Entidades Parda sociais Bazán, non? Apoiada polo Concello, me parece. E claro, eu vendo isto, vin nas primeiras páxinas un discurso que me gustou moito. Do vivir. Do Vivir en Oleiros, sí, Ah. do xornal, dentro do xornal.
Creo que ven moi ben para esta etapa de pandemia, onde igual os países máis adinerados sí que están agilizando na vacunación, pero se nos olvidamos da xente menos adineirada ou máis desfavorecida, nunca vai acabar a pandemia. Eso creo que hai que telo claro, non? Bueno, o que é a rotonda do Che, a cooperación, non? Claro, cooperación internacional. A importancia da cooperación. Esther Pita falaba ao principio, mencionaba, bueno, a veciñanza, que era para dar información, tal e tumba. Eu rescatei un fragmento que me gustaría lelo, empezo a citar textualmente, non? Dalle. Esa é a nosa máxima, vivir mellor, arrodeados desas cousas as que quizás non damos moito valor, precisamente porque as temos conseguido. A saúde, a educación, as estradas, os camiños, os alumnados, a limpeza, a cultura, o deporte, e agora fai referencia, e os comportamentos éticos e solidarios cos que menos teñen, en calquel lugar do mundo que se atopen. E pareceume digno de rescatar. A verdade é que o 4+1 cada vez profesionalízase máis, non só buscas información, senón que nos aportas datos, que está quedando super chulo, a verdade. É que parece moi bonito porque, por iso, non, o que comentaba, que os que gobernan, os que mandan, se olvidan da xente pobre, a pandemia non vai acabar nunca. Isto quere dicir unha cousa, non? E isto tamén sabe o Pablo, supoño, como estudiante así de letras, que os problemas do mundo siguen sendo os mismos xa dende fai moitos séculos, e que, aínda con tantos anos de diferencia, colles os discursos e valen para os días de hoxe. As tragedias gregas dicen as mesmas problemáticas que temos hoxe en día, Sí. non? Sí. Dende logo. Vale, pois imos con máis un, que neste caso esta é a pregunta que vai para o público en xeral, se xa sabedes non levantedes nada, comentade nas redes sociais, os que teñades redes sociais ou tal, para ver se vos toca a camiseta. Imos aí con máis un. Sí, estou cercionando a resposta, non vai a ser calí. Vale, non te preocupes, que como non estamos en directo, tranquilo. Cantos equipos de fútbol hai no concello? Posibles respostas: A, 6, B, 9 e C, 10. Ahora miramos outra vez a de deportes. Non, a de deportes non, temos aquí... todo, Hai que mirar a Toño Molinos, que está no San Pedro, como non a sepa el. Ah, bueno, mira, canta xente. Vale, pois Aí esa é a queda, pregunta aí que queda. deixamos. Repetimos as respostas. A, claro, teño así, A, 8 ou dixen 7. Dixeche 6, É que teño a resposta cos nomes, son. Aquí, dixeches esta. A6, B9 e C10. Vale, pois aí queda cantos clubes de fútbol hai en Oleiros, non? Afincados en Oleiros. Pois vamos rematando xa este programiña. O que pasa que non queríamos rematar sen antes, bueno, aproveitar, xa que temos aquí micro de man, preguntarlle a alguén do público, bueno, que o que lle está parecendo o programa. Que vos parece se está facemos ben. esa preguntiña? Pois Está a ver, moi ben. espera. Se hai algún O voluntario... SMB, sí? Vale, correcto. Pois, achegome a alguén do público. Bueno, eu creo que é de lógica tamén preguntarlle ao concelleiro de comunicación, que é periodista. É lógica. A ver que nos conta que opina sobre este programiña que estamos a facer. Que opinas disto? Hola, que tal? Non sei se se escoita. Escoita. Creo que estades facendo moi ben. Hai aquí xa un profesional casi do xornalismo, do que seguro que pois podedes aprender os demais. E nada, animarvos a que sigades así, porque se vos nota que disfrutades facendo isto, e ao final o máis importante de calquera cousa é disfrutar do que se fai, porque senón non vale para nada. Entonces, sabedes que tedes Radio Oleiros a vosa disposición para que este programa, que creo que está moi ben feito, que pois é entretenido, para que incluso a xente que está na casa pase un rato agradable o escoite, e as portas están abertas, cando que irades xa sabedes que nos chamades e o facedes ali e vemos unha emisión en directo, incluso se pode abrir a chamadas, que cando, por exemplo, vai o alcalde a radio, moita xente participa e seguro que, bueno, en este concurso ou en calquera outra cousa que teñades, o tema pode ser moi ameno, moi interesante e nada, a seguir así e moitos profesionales que hai por aí adiante non o fan tan ben como facedes vos, así que felicidades. Gracias. Pois moitísimas gracias, un forte aplauso. A verdad
recollemos o guante. Home, En breve eso- xa emitimos tamén desde Radio Oleiros, xa vos digo eu. Alguén máis quere facer algún comentario aos rapaces ou sobre o programa de radio, algunha cousiña? Algo por aí? Si, non, vou marchando, vou achegándome. Vale, non, correcto, moi ben. Pois, Adrián pediume os últimos 2 minutos do programa para dedicarlle a alguén este programa en concreto, así que todos teus os micros. Sí, hai 2 semanas, semana e media, xubilouse orientador do IES María Casares, que, sendo sinceros, eu coñezo como Paco de toda a vida e voulle chamar Paco porque non sei o nome e apelido Francisco algo, pero é Paco. E claro, é moi especial, non? Porque da xente que do equipiño que formamos a Moci Radio, moitos fomos algunha vez ao seu despacho cunha interrogación aquí na frente, non? Unha interrogación, as dúbidas de bacharelato, se facer FP, se facer carreira ou mesmo algún enquedanza con algún profesor. Paco recibíate sempre, non era só que te recibise, senón que co seu cariño, coa súa cercanía, coa súa dedicación, coa súa humanidade, facíate o primeiro que saíras cun sorriso. Que eso é moi importante cando tes dúbidas. Que todos temos dúbidas. E ter alguén que te provoca un sorriso é moi importante. E segundo, igual a interrogación de todo non se escapaba, non se iba nese momento, pero para que os fagades unha idea, se tiñas unha interrogación co puntiño final, se cadra só quedaba o puntiño de interrogación, non? E por eso non quería deixar escapar esta ocasión, ademais especial, hoxe con público, para dicirlle de corazón, penso que a isto unirase moita rapazada. Grazas, Paco, grazas de verdade. Pois moitas grazas aí. Estes profesionais, a xente que traballa dende o corazón, non? A xente que traballa dende o corazón e utiliza o amor como a arma para cambiar o mundo. Así que moitas gracias. O Galla haxa moitísimos máis orientadores así, profes, mestres, educadores, animadores, dinamizadores, toda esta xente que o faga tamén dende o corazón. Pois xa imos rematando, xa nos despedimos hoxe en Moci Radio, dende aquí, dende as Pedras, recordarvos a todos e a todas os que nos estades escoitando que temos unha web, centrosmocidadeoleiros.wordpress.com, no que podedes vos anotar as actividades e buzón de suxerencias por se queredes participar na Moci Radio, por se queredes dar a suxerencia de outra actividade e, como sempre, nos despedimos e gracias a todos os que nos escoitades. Hoxe, gracias a estes rapaces, grazas ao público e gracias a Oleiros. Moitísimas gracias, Moci Radio!